emocionan, as que nos enchen o corazón. E hoxe, ademais, descubrimos unha dun neno de 8 anos, de Merza, que, claro, ainda que non o pensen, hai nenos en Galicia que non están pensando na PlayStation ni no TikTok, están pensando na súa horta, no seu campo, nos seus cultivos e nos máis de 60 animais que ten Ricardiño. Bueno, é unha paixón herdada dos seus avós que sorprende sobre todo pola súa idade. Hoxe coñecemos a súa historia. Lembrades ao noso amigo Ricardo? Ese rapaz de 8 anos que coñecemos a comezos do verán, un neno apaixonado do rural, dos animais e da horta. Pois hoxe volvemos a Merza e xa veredes en que anda metido agora. O viernes matamos o porco, entonces vamos facer os chourizos, pero primeiro hai que cortar a carne. Eu corto así, en rodajas así. Esta máquina polo menos 10 ou 15 anos en usar, é da miña abuela, porque antes nas casas habían porcos e matábanse e iban os veciños a comer a unha causa do outro. Dábamos cereales, remolacha, mazás, nabos, esas cousas a que sobraban da casa. Pimentón das bolitas esas e despois xa do pimentón rojo. Ricardo, e esta carne? Canto tempo tuvo que estar así? Atamos os chourizos e deixámolos como os salchichos e despois esperar a comilos. Pois estamos soltando chourizos para enseñarlle a Ricardo, verdad? Volvemos a miña infancia, eu xa non estaba acostumbrada a estas cousas. Desde que naceu Ricardo cambiou a nosa vida. Fíxonos ver que quero de antes, as cousas de antes, inquieto, con ideas moi claras e que ama a naturaleza e os animales. Entón, se levántase, vai ao cole e á volta, o primeiro que fai é, ao chegar e deixar a mochila, xa horta, lechuga, tomate, de todo. Todos os días o mismo. E hai que chamalo para que veña para casa, porque de noite está aí no medio da leira. Todo futuro galego e agro. Porque en vez de estar xogando coa Play, eu estou facendo chourizos.